Moi boa tarde. Mentras que preparan a intervención, pois vamos presentando a Paz. Bueno, eu teño encomendado a tarefa de presentar a Paz, pero como temos a Marián, que fai un traballo estupendo, e xa tendes a presentación formal nas vosas carpetas. Eu vou facer a presentación así como máis informal, a presentación de Paz, pois non como magistrada, senón a presentación de Paz fora dos despachos, que ten que pois aquí hai xente que tamén a coñecemos, non solamente eu, senón xente que está aquí no público que tamén a coñecemos de outro tipo de traballos que eu considero que é importante que tamén coñezamos, xa que as feministas, que, bueno, permitídeme que non solamente fale como membra da Comisión de Igualdade do Consello da Cultura Galega, que tamén, pois permitídeme que fale tamén como feminista de pé de obra, como activista feminista, e neste ano, ou nestes últimos anos, sentímonos, a verdade, que vémonos moi reflexadas nesta imaxe de, bueno, pois a xustiza cunha venda nos ollos, pois sobre todo nos casos como o de Juana Rivas ou no da Manada ou moitos outros que estuvemos na rúa día tras día que nos vimos pois moi desamparadas, non? E nese desamparo, no medio de todo ese desamparo, pois mirábamos pois para a nosa querida Paz e sempre vimos pois o seu apoio pois en diferentes facetas. Pois igual nos aparecía repartindo folletos como a calquera de nós nun festival contra as violencias machistas, pois como asesorándonos para presentar iniciativas parlamentarias ou asesorándonos as diferentes asociacións feministas para elaborar documentos en diferentes ámbitos como vientres de aluguer ou prostitución ou, bueno, custodia compartida imposta. E, bueno, pois nesos traballos en mesas redondas, nunca nos di que non. Ela pasará, ao mellor, comerá un bocadillo, en vez de comer tranquilamente na súa casa, ca súa familia, pero, pois, como ainda outro día, que Lucía, por certo, Lucía, gracias por darme a oportunidade, María Xosé, e a toda a comisión por darme a oportunidade de estar aquí nesta mesa, Carmen, de estar nesta mesa e formar parte desta xornada. Pois nada, que xa estamos preparando outro día quedábamos para preparar a do ano que ven e aí estaba Paz, pois corre que te corre, comendo un bocadillo e xa para traballar para a xornada do ano que ven. Bueno, pois esa era a Paz que vos quería presentar, máis alá de ser a magistrada, esa magistrada con perspectiva de xénero que, oxalá, pois os xuíces e as xuizas deste país todas e todas tuveran esa perspectiva de xénero. Paz vainos a falar pois de casos concretos sobre a custodia compartida imposta, do que supoñen e tamén bueno, pois da sustracción de menores a nivel internacional. Entonces, bueno, Paz, tú é a palabra e seguramente que tes moito que contarnos. Bueno, boas tardes de novo. Este é o segundo ano consecutivo, o Consello da Cultura conta conmigo. Supoño que será porque o ano pasado lle foi satisfactorio, non? A pesar de que, bueno, espero que iso fora así. Bueno, eu encantada, Carme, que teño unha relación personal moi boa, verdad? É difícil non ter boa relación persoal, sabes que non seas feminista, claro, con Carme. Asesorar non asesoro, non teño cualificación para asesorar, sencillamente, pois que a unha charla ou que podo compartir, se alguén é asesora, pois me ven, pero non son asesora, son como un oficiante destes, non? Así.
Bueno, grazas como sempre, Carmen, porque sempre destaca cualidades que non sei se realmente as teño, Pasa que despois ves a media e digo, pois igual non vamos tan equivocados. O que é perspectiva de xénero é un imperativo internacional, pero para min é algo de senso común, no día a día, porque a veces é só pensar un pouco, nada máis, non? Se se lle chama perspectiva de xénero, pois mellor, non? Se dá unha cualificación así técnica. Bueno, gracias outra vez, non reitero, vamos creo que un pouco de tempo así, me deron 45 minutos, eso que se me dixo, e vou intentar relatalo máis posiblemente, porque claro, son temas amplios, pero quero ser o máis didáctica posible porque entendo que a miña exposición xurídico-técnica é máis complicada, non se ten unha aplicación, non se dedica exclusivamente a isto. Mira, actualmente a custodia de menores, non, que está falando moito, ademais é un tema que a min persoalmente, que neste momento histórico desto que se decía anteriormente, de que estas mulleres estamos fartas, verdad? Ese 8M, que realmente as mulleres estamos fartas, non? A veces, ao mellor, non sabemos exactamente como e que vamos a manifestar, pero... E unha das cousas que estamos fartas, eu creo que é a famosa custodia, los hijos, las visitas, la pensión de alimentos, la pensión compensatoria. Como se todo fose, como se todo nos pesara en contra nosa, realmente. É unha das grandes cuestións que agora ten unha relevancia práctica en todos os eidos de comunicación e que para mí é importante que se visualice o que as mulleres afrontamos día a día, que é o que viso, non só o meu entorno, ou que a mí mesma tamén sou muller, non? Se o magistrado tamén sou muller, senón que día a día nos xulgados, día a día, porque ahora veño correndo con mi bocadillo, sí, me clavaron un bocadillo, porque mi bocadillo ven correndo, entón, claro, bocadillo tamén fago moitas sententes, non só me dedico ás palestras, que me encantaría, non como os homes, as palestras, me encantaría dedicarme así, me encantaría. Mira, pois a regulación, sí, me encantaría, sí, dedicarme ás palestras, pero pensei que ser home, especialmente. Mira, a custodia dos menores está regulada actualmente no noso Código Civil, como norma será norma común, si é certo que hai certas comunidades autónomas que teñen regulacións específicas en esta materia, de acordo? Non é o caso de Galicia, pero hai algunhas que si o Estatuto de Autonomía si teñen regulacións específicas. Eso sí, nunca podrán ir en contra do que di o Código Civil, que o Código Civil é o que chamamos nos dereito común, non? É como a dereito base, como a base, podemos mellorar a base, pero non podemos ir en contra do establecido, non? É como o sustrato esencial. Independentemente desas regulacións específicas de comunidade autónoma que aquí non concurre, está no artigo 92 e seguintes do Código Civil. Bueno, aquí concurre en algunhas facetas, pero moi residuais. Os artigos 92 e seguintes do Código Civil regulan o que son os efectos legais da ruptura. Digo da ruptura porque non é só o matrimonio, son as relacións paterno-filiais, a relación parental en xeral, porque non todo o mundo está casado, non? Cada vez proliferase máis situación de parellas de feito, estén ou non nese famoso registro parellas de feito, que non existe moita validez práctica, creo que non, ou sencillamente se unha situación fática, que poden ter fillos en común. É dicir, cada vez hai menos matrimonios, cada vez o contrato é menos interesante para as partes. Vale? Porque o Código Civil regula o matrimonio como primer contrato. E pon, de los contratos, uno, el matrimonio, que nos quede claro, O matrimonio non está basado en el amor romántico, está basado en un contrato. A ver se nos entendemos todos, porque senón non estaría... E é o primer contrato, porque é un dos grandes contratos. E aí vou usar unha palabra que non os uso xeralmente, porque non corresponde á miña definición, pero agora vou usar. É o primer contrato do patriarcado. Ese é o contrato. Ese matrimonio, el patrimonio, el pater familias. Va vinculado, non? Va vinculado. Ese artículo 92 seguinte establece os efectos da ruptura, insisto, que non ten que ser necesariamente sempre que concurra menores ou fillos maiores, pero dependientes económicamente, porque ser menor a efectos da regulación dos deberes parentais non só está restringido aos alimentos e as medidas a ser menor de idade, tamén é ser maior de idade e dependiente económicamente, con uns límites, pero bueno, pode ser 25 anos, seguir estudiante e ser dependiente económicamente, cuidado. E aquí se regulan a patria potestade, o título específico,
como diferencia da custodia, de acordo? Cando se di patria potestade a custodia, nós facemos de correr. Patria potestade compartida, custodia para a madre, facemos así rapidamente. A patria potestade é un título específico que se refiere esencialmente a quen debe ter atribuída a representación dos menores en todos os eidos, incluída a administración dos bens dos mesmos. Por eso, xeralmente, a patria potestade ou decisións como... A ver, é que hai moitos exemplos prácticos, como unha operación, salvo que sea urxente, porque cando é urxente xa unha das persoas pode decir en ese momento que este presente, un dos proxenitores. Pero unha operación, un tratamento médico excepcional, o cambio de residencia, o cambio, que é algo que xogou moito, ao final a Xunta de Galicia conseguimos cambiar, o cambio de escola, sobre todo en casos de que ocurra unha acción de violencia, eles opoñían sempre os cambios de escola e era obligatorio ter o consentimento de ambos. O cambio de centro escolar. E a Xunta de Galicia conseguiron, posteriormente, tantas reivindicacións que en casos de violencia se eximira dese requisito, que era un control, vamos a usar a palabra, patriarcal, non? Xa estamos en estes eidos así. Porque era un control realmente que facían es para entorpecer realmente, non? Porque o cambio as señoras solían cambiar o domicilio, non? En casos de violencia. Pois iso que implica a patria potestade é o título específico de representación menos en todos os eidos, incluso a administración dos bens dos mesmos, non? Que é diferente ao concepto de custodia, De acordo? O concepto de custodia é máis ben o que se nos denominarías con unha forma práctica, dinámica o día a día. O día a día. A dinámica do día a día. Que, curiosamente, eu, desde unhas persoas chamellen de perspectiva de xénero, eu diría sentido común, non? Sentido común. Que o que nos tragamos as mulleres maioritariamente conforme as estadísticas, Porque pasamos a última década de que ser case o 80% custodia exclusiva das mulleres en caso de menores a pasar agora a case o 70%, porque o restante merma se foi a donde? As compartidas. Que tampouco excluye a muller da custodia, Te fixe co salto. En 12, 13 anos pasamos de un 80%, o 83%, a un 68%. Os datos estadísticos do INE deste último ano, deste ano 2018. Fíxese, un 10%, que non van, que non engrosan as exclusivas dos homes, que tamén hai, que non engrosan, senón que pasan as compartidas. A custodia o día a día é resir constantemente o que comes, o que bebes, como vas á escola, que hora vas, os uniformes de colexio, porque as visitas de fin de semana son máis placebas. É que ese réximen famoso de visita cada 15 días, non? Que é o estándar, ainda sigue sendo o estándar, Cada 15 días con derecho de pernota ou non pernota, realmente sigue ser a estrela das consecuencias dos artigos 92 e seguintes do Código Civil con respecto ao proxenitor que non ten a custodia, non? E se te visita que agora a veces se amplía para unha tarde para a semana e agora se está pedindo con pernota. Despois explicarei por que van asumindo máis pernotas, máis pernotas, máis pernotas. Despois explicarei por que eles piden cada vez máis pernotas. A patria potestade, como indicaba, está regulada nos artigos 170 do Código Civil como norma xeral. Ben, a norma xeral, xa digo, é que sea conxunta, é dicir, o xeral é que o interés do menor na relación parental desa de administración dos bens, toma de decisións importantes, se depositen ambos proxenitores, porque primariamente sobreentendemos na normal lógica consecuencia das cousas que ambos proxenitores teñen que interesar por o menor, aínda que non residan habitualmente, aínda que non realicen a labor de custodia habitualmente. Pero a esta norma xeral tamén cabe un exercicio parcial ou unha privación parcial ou total, que anteriormente Sonia xío dixo brillantemente dicindo as estadísticas, case non as vou reiterar, non? Por exemplo, eu a mañá asinei casualmente, asinei un caso en que privo totalmente do exercicio da patria potestade. E outro, é casual, non é porque este aquí me enfureceda e me vino arriba, non, é que realmente era así, E outra privación parcial, explico. A privación total, que non é necesario, como se cree a veces, que teña que concurrir un acto de violencia para privar a patria potestade, non. A patria potestade se pode pedir a súa privación sempre se queda acreditado que un dos proxenitores, a ver, xeralmente son homes, de acordo? É máis residual que sean mulleres, porque somos que maioritariamente temos a custodia. Pero non implica que non se son unha muller, é como algo residual, é como a violencia. Só dicía antes, Sonia, a violencia non é que, digo, o Convenio de Estambul, non é que os homens non poden sufrir unha violencia, pero desproporcionalmente e estadísticamente afecta máis ás mulleres, non? O sea, maiores ou menores de edad, as cousas son as que son, as estadísticas non se deben convalidar de outra forma, son as que son.
A privación total da patria potestad implicaría acreditar sin necesidade, porque é que hai unha confusión de que haya unha denuncia de violencia ni condena de violencia, que a persoa do progenitor que se trate abandone absolutamente as súas control da afiliación. É dicir, nin o ve, se marcha porque os hai. Alguns, es que se marchou para Caracas e es que non tiene 3 años, yo non quero verlo, e como es que pide ahora isto? Es que me hace falta por unas ayudas de la Xunta de Galicia e tal. Ben, pois non me diga nada máis, señora, pois é o que hai, non? Privación da patria potestad, porque así ela ten o control de todas as situacións patrimoniais e persoais do menor e así non ten esa burocratización constante que temos as mulleres que se hacen a custodia. Sempre trabas no sistema moi burocrático. Ou tamén pode ser parcial, é dicir, en ese caso, eu adoptei esa parcialidade porque el, sí, compra visitas, paga pensión, bueno, a veces sí, bueno, a veces non, bueno, como a de cotío sucede, non? Pero sí é certo que se desvincula de citas médicas, de viaxes do menor e de excursións, entón, claro, priveino parcialmente da patria potestad en cuestións médicas, citas médicas, tratamentos médicos e incluso de excursións, porque constantemente non se localizaba para firmar unha excursión, algo da escola, algo tan básico que non vai a perxudicar ao menor. É dicir, tamén vou explicalo, que os tribunais digamos que non o aplicamos, que é certo, non se aplica, é porque tamén ten que ser a petición de parte. E nin os abogados o piden, nin o Ministerio Fiscal, non sei se me estou explicando. Igual sucede no caso de violencia, pero claro, nos sorprende, es que nunca le dá, nunca... Claro, é que se non mo pide, tamén eu teño un efecto rebote que pude visualizar da miña experiencia. Se a xuíz esta me pide o mo dá, me van a pedir máis. Se este xuíz non me vai a dar, xa non me molesto en pedilo. Eso é un efecto dominó moi peculiar e que sí podo visualizar. Bien, depois a caso de privación, en caso de violencia de xénero, o abandono de funcións parentais desvinculadas á violencia, que tamén ten unha regulación específica na Lei de Protección Integral de Violencia de Xénero. E despois o artigo 156 do Código Civil tamén establece como factor determinante a hora de valorar a privación da patria potestad os factores de exercicio da patria potestad intrínseca, é dicir, se refiere a abandono de alimentos, abandono de cobijo, abandono de visitas, unha cousa tremendamente que os hai, se sorprenderían. Se sorprenderían. Teño que pasar aquí, verdad? É aquí. Sí. Bien, perdón. Patria potestad, este de Código Civil, norma xeral conxunta, privación en caso de violencia, é dicir, bien, corpeta as estadísticas, fixe, é tan curioso da privación da patria potestade que datos do Consello do ano 2016, digo porque os controlo do ano pasado, sinceramente xa non sei. En Galicia, digo porque o 2016 estuve íntegramente traballando todo o ano, en Vigo. En Galicia di que hubo 3 privacións da patria potestade, 3. Bueno, pois 2 eran do meu xulgado, a Xenia nasceu. Gustaríame saber quen é o terceiro. E que pasa? Que están todo mundo en Vigo, como loco? No, pero así non é que me piden, porque se me pediran máis, igual me arriesgaba máis. Non é fácil, pero, bueno, a ver, todos sabemos que hai moita desatención dos menores. E os castigos, a ver, as normas deben ser disuasorias da conduta. Se eles saben que van a ter esa sanción, é posible que se esforcen un pouco máis. Porque as custodias son maioritariamente, siguen sendo maioritariamente. 68% das custodias exclusivas é a nivel estatal, a nivel de Galicia superior, non só o 68%. Despois existe e que se me saltou algunha, por eso digo. Sigamos. É importante que se pida, de acordo? Que se pida a privación da patria potestad. Ora, o criterio máis estrella que se nos di e que deriva do artículo 39 da Constitución Española que di que se debe valorar e se debe primar, está na Constitución, é un dos valores da Constitución. É que empezou ao revés a presentación aquí. Vale, sinto, pero se foi ora. Pero rapidamente, se hai alguén que mire aí, foi ao revés, Un dos principios básicos que pon a Constitución e tamén o reitera o Código Civil de forma constante é que deberemos valorar cada caso concreto tendo en conta unha frase que todos poñemos nas sentencias e queda moi ben, ou nos autos, respectivamente. Sí, porque se me foi para atrás. Dale ahora para adelante. É el interés superior del menor. Venga. El interés superior del menor.
E ustedes me dirán, bueno, pois esta típica frase en que un cajón desastre, todo cabe. ¿Quién valora el interés superior del menor? Porque mi interés superior del menor, se eu privo dúas veces de patria potestad e só unha persona máis, pois parece ser que o interés superior do menor non ten o mesmo calibre ou baremación para min que outra persona, ou para un abogado como a outro, ou para ustedes con respecto a outra persona. É dicir, que é el interés superior del menor? A formación que temos os xuíces esta materia é prácticamente inexistente. Tamén o digo, sales por a experiencia e dinámica constante a valorar que realmente debe ser o interés superior menor. E a Convención de Nacións Unidas, antes do ano 50, dicía o interés superior menor debe estar centrado en varios principios. O principio de non discriminación, que me dirán ustedes, que é iso? Pois é moi sinxelo, é o que hai que practicar habitualmente. Os menores, por ser menores, son titulares de dereitos, tamén de deberes, tamén o día a lei do menor, depois falarei dela. Tamén de deberes, pero tamén de dereitos, que nos esquecemos. Creemos que son seres que inútiles, que non poden decidir, que non poden manifestar unha manifestación de voluntad calquera, que non poden ser creíbles, que todos os adultos podemos suplir todos os seus actos diarios. Non, falso. Non se debe discriminar o acceso á vista oral do menor, especialmente cando teña especial uso de razón. Despois, que uso de razón? Non é que son conceptos indeterminados. El interés del menor, sempre dice a lei, sempre será oído se es maior de 12 años e se es menor sempre que tenga suficiente capacidade de raciocinio. Para min, da miña experiencia práctica, insisto que non tuve información nesta materia, un neno a partir de 7 ou 8 anos xa pode ser escoitado, por min. Outra cousa que faga na psicóloga forense que ten, ou se presume que ten unha formación técnica e se realizan a través, dos seus test, das súas dibuxos, test, ou a formación específica que teña acceso. Pero eu, como profesional, que non teño formación técnica na materia, nin son psicólogo, nin psiquiatra, nin o teño que ser, eu, a partir de 7 ou 8 anos, sempre que sea unha situación conflictiva e a partir de 12 de forma obligatoria, se ve escoitar en todo momento, Me refiro ao ámbito civil, están falando das custodias, pero tamén vale nos casos de comisión de delitos que podan ser presentes ou que podan aportarme algo. Porque para min, e eu si o vexo, mas os nenos son magníficos, te contan as cousas a súa forma e despois aclavan as cousas, non? Porque se expresan da súa forma, pero ao mesmo tempo te están transmitindo tantas cousas, non? Moi curioso. A partir de 7 ou 8 anos, os nenos a diferencia o bo do malo, e o susto do insusto. É un dato moi importante, sobre todo cando existe unha disfuncionalidade moi grave, non? E que un abogado che contra unha cousa e outro, e cada un va a valorar os seus intereses de parte, por eso son intereses de parte, non? Cando menos debe ser de parte, debe ser teóricamente imparcial. E eles te contan magníficamente. Por eso, interés superior del menor, participación do menor no discriminación, para min vai implícito a unha idade racional. É dicir, hai nenos que con 9 anos parece que teñen 6 e hai nenos que con 8 teñen unha situación vivencial tan inmensa que parece que teñen 12 ou 13. Non? Pois, claro, como os adultos, non? Nos somos dunha forma e relatamos mellor. Pero os nenos son, sempre hai que dar a oportunidade de manifestarse, non discriminarse, de que participen no proceso e hai que, ademais, é moi importante, sobre todo a partir de 12 anos, para min, que os menores participen nos poderes públicos para pedir ese respeto e que fagan valer os seus dereitos ante os mesmos. É dicir, o poder público non é un poder estanco, debemos de ser dinámicos. Por ser xuíces ou fiscais non deben ternos medo, poden ter respeto ao sistema. Pero el acceso a que lles damos e que eles entren a contarme a súa situación, para eles é importantísimo, eles se sinten participativos do sistema, que a aspiración do cidadano, para mí é que sea partícipe do sistema. Como se debe realizar? Se algunha vez ten que asesorar a alguén, é dicir, para mí, a máis o día lei do menor, que eu sempre o apliquei, a mí que levo 18 anos traballando, sempre o apliquei e nunca o expliquei porque non se aplicaba. As audiencias reservadas dos menores son comigo co Ministerio Fiscal. E reservada e agora é gravada, eu gravo, pero esa grabación, e se explica a eles, non a van a ver os papás, nin os abogados dos papás, porque esa é a base da súa confidencialidade. Aquí, entón, eles así, como que, a mí esta señora me importa, que esta señora, este fiscal, a mí que me importa, bueno, ahora te voy a contar. Solo vaya, o Ministerio Fiscal pode revisala, que está aí comigo, ou eu revisala, e quedará un sobrepechado, e ese é o dereito de menor. Evitar, na medida do posible, o pasa que non é suficientemente técnica, non, nestes términos, evitar na medida do posible que sufra un conflicto, perdón, sí, un conflicto de lealtades. Sí. Es obligatorio que cuando tenéis, por ejemplo, sí, como fuerza del fiscal
Sí. Non é obligatorio, pero debería. Todavía non é obligatorio. É obligatorio gravar as vistas orais. Eu gravo, sempre. Se un delito penal, tampouco é obligatorio, non? É obligatoria a vista, o xuicio. Eso non. Eu gravo todo, porque a inmediación, o relato de escribir, é que a mí esa me parece anacrónica, me va escribindo, que conste que é unha única amigo que os grava, os audiencias menores, pero que é gravada en un sistema aparte, pechado, e poder revisado pola Audiencia Provincial en caso de recurso, ou no Supremo en caso de que haya excepcional, pero bueno, que haya un recurso de casación, se me explico. É que ese anonimato, esa confidencialidade, é o que máis anima a menor a contarme, porque senón é que sufre ese conflito. Pero que sepan ustedes que se alguén ten que asesorar de alguna forma a unha muller, bueno, estamos falando de mulleres, pode ser un hombre, pero realmente maiores, que poden exigir estrictamente, apuntas, se non que nos dá tempo, poden exigir, despois, o do bocadillo é para a comida e para a cena, eu xa estou acostumbrado a isto, despois me dá un bocadillo a cena, ves, que nos van a dar un bocadillo para a cena. No, digo, apunta, No, pero bueno, sí que poden exixir conforme a Lei de Protección de Menor e actualmente co Estatuto da Vítima que non teñan copia as partes do que o menor os conta, pero nin penal nin en custodia, Nin en penal nin en custodia, de acordo? E que son as grandes bases. E dereito á supervivencia do desenvolvemento vital, que evidentemente o que di as Nacións Unidas é evidente que ten que ser así. Bien, despois tamén o digo Lei de Menor. Na medida das custodias e as visitas, se debe adoptar sempre medidas axeitadas para evitar a revitimización, esa vitimización secundaria, non? Polo que debe darse os procesos e unha da parte a tais procesos a que o menor non se sinta vulnerado nem revitimizado é precisamente o seu anonimato, a que a súa versión e o que se conta quede sobre a disposición do tribunal, que é o que se presume que é imparcial e que nós non o vamos a desvelar. Bien, pois esas medidas adecuadas, pois que, por exemplo, que me diste, hai compañeiros que lle dan a grabación ás partes, que iso a mí me parece que vulnera a Lei do Menor, absolutamente, nunca as dei, Por iso que hai que adoptar as medidas necesarias para evitar a revitimización e adaptar sempre o proceso. Que en penal é bastante duro, porque en penal se di que a mellor forma de realizar un examen a un menor de edad, especialmente en caso de delitos, é realizado a través das cámaras GESEL, que son as cámaras, unha habitación especial en que os menores están aislados, están aillados, con xoguetes, dependente da edad, ou con un técnico especial, e as preguntas nunca as fai o tribunal directamente, nin os abogados, fanas a través dun psicólogo forense e un médico forense especializado en eses ámbitos. E os nenos non se enteran, non están, se creen que están en unha escola infantil. Non existe en Galicia ningunha cámara GESEL, nin siquiera nas cidades, vale? A pesar de que o Pacto de Estado agora si o recolle. Tamén quero dicir, isto non é que justifica actuacións tribunais, pero eu vim aquí correndo a tomar un bocadillo, viñen segantes suicios, liquidez ganancial, non sei que fixemos por a mañá. Hai un número de traballo. A crise económica flaco favor nos fai o sistema porque desbordando o traballo e os medios son sinceramente penosos, A veces facemos as cousas por a voluntariedade que se pon, que se debe estar prohibido, non? A voluntad que posen oír un menor ou non oílo, dalle máis tempo, menos tempo, ben? A custodia pode ser a calquera dos ambos proxenitores, sabemos, pode ser, despois falaremos da compartida, Estamos falando da exclusiva e da patria potestade como global, que xa indiquei que podía ser privado, da patria potestade, total ou parcialmente. A excepción tamén nos recorre o artículo 103 do Código Civil, porque a custodia se pode dar tamén unha terceira persoa, pode ser o avó, son eses avós, outro pariente cercano ou unha institución pública, cando se acredite que a situación é tan elevadísimamente excepcional e prexudicial para o menor que os dos proxenitores, pai e nai, foron altamente inadecuadas e se prevé que van a continuar sendo no futuro e non van a exercer as súas labores de custodia e de carga vital diaria suficiente para poder realizar un solvento integral do menor, de acordo? Pode pasar. En persoas con adicción suele pasar, que sean os avós, ou a institución pública, ou outros parientes, pero pon avó tamén un desgaste terrible, porque ten que soportar a veces as visitas dos seus propios fillos na casa, é un desgaste terrible. Pero bueno, se é avó, sempre mellor que unha institución pública, sempre, porque o vínculo biolóxico, xo dixo antes Sonia, é un vínculo antropolóxico terriblemente forte. Sempre que non quer ter un pai. Ou un avó. Digo eu, non? Pois esta excepción nas custodias, non?
Toda unha cuestión probatoria. Ahora entramos na custodia compartida, ou custodia conxunta. Esta é unha reforma da lei do Código Civil, que reforma no ano 2005 o artículo 92, e no párrafo 7º, que 92, que xa dicimos que regulaba as custodias, 170 regula a parte de potestade, establece a custodia compartida, que a custodia exercida por ambos proxenitores de forma conxunta, non? Se pode ser a fórmula, a mí me encantan as fórmulas que se me ofrecen. Unha semana en un sitio, unha semana en outro, un mes un sitio, un mes en outro, un año en un sitio, un año en outro. Porque as formas non é unha semana un, unha semana outro. 15 días en un sitio, 15 días en outro. É un poquito a carta, A verdade, as situacións son bastante paradigmáticas. E a custodia compartida, realizada de forma conxunta por ambos cónyuxes, na petición que as partes se establezca. Bien. Desde 2005, progresivamente, que ademais se convirteu en poucos anos no 12-13% das custodias estatais, e non todas sendo mutuo acordo, Hai moitas que xa son impostas polos tribunais e algunhas por as custodias, as leis autonómicas que regulan, non é o caso de Galicia, bueno, non é o caso de Galicia, porque non temos competencia, porque senón é posible que a tivéramos, Porque os grupos políticos eu creo que estaban, porque é super progue, a custodia compartida de preferencia. Bien, hai comunidades autónomas, Navarra, Cataluña, Valencia, Aragón, País Vasco, que se non me equivoco, Cataluña, no, Valencia foi declarada en custodia, ou Cataluña, verdad? Sí, que xa existe a custodia preferente por lei autonómica, porque o estatuto lle permite. En Galicia non hai, porque non existe esa posibilidade conforme ao estatuto de autonomía, vale? Non por outro motivo, porque xa o ibera, eu creo que o partido mayoritario creo que estaba disposto a poñela. É aprobar, non é verdade? Pero non pode, non é legal, é anticonstitucional conforme o Estatuto de Traballadores, algo se cambie. Estatuto, perdón, de autonomía, Traballadores, perdón. Efectivamente, non haya. Pero en casos de dereito común que nos aplicamos o Código Civil, non temos lei específica, é o artículo 97, 92.7. Bien. A custodia compartida só se pode aplicar á instancia de parte. É dicir, eu de oficio como xuiz me pode parecer magnífica a situación unha semana para ti, pero non a podo poñer nunca de oficio, nunca. Nunca, sempre ten que pedir a alguna das partes. O Ministerio Fiscal. O Ministerio Fiscal. Vale, generalmente son as partes. Se o Ministerio Fiscal non pide eso, se non a pide unha parte, sería algo extraordinario, nunca o vin, vamos. E unha famosa sentencia, bueno, o artigo está redactado de forma que se estableza que a custodia compartida ten un carácter excepcional, Ese é o tenor da redacción. Que sucede? Que se malinterpreta e se din moitas cosas por aí que non se corresponden ca realidade. O Tribunal Supremo hai unha sentencia, digamos, que te faz un tender point, un antes e despois da custodia compartida, desde 2005 que está regulada, e 11 de febreiro de 2016, e di, partindo de que a corresponsabilidade sería a situación ideal para os menores, non? O seu Supremo, moi ben, bonito, di, para ter en conta a aplicación dunha custodia compartida nun caso concreto, salvo que veña en mutuo acordo, porque en mutuo acordo é máis difícil prohibilas, non? Pero tamén son as máis excepcionais. Hai que ter en conta as prácticas anteriores dos proxenitores. Ben. 2. Actitudes persoais dos proxenitores hacia os menores. Os desexos dos menores, porque na compartida tens que oílos. Que, home, se ten 2 anos entendámonos, pero para ti 7, 8, 9, que menos que oílos, non? O número de fillos que teñan, porque ademais non podemos separar os irmáns, así, unha compartida, un aquí, un outro lá, bueno, sería absolutamente catastrófico. Pero como norma xeral, que a custodia non se separa os irmáns tampouco, O cumprimento por parte dos proxenitores dos deberes da súa patria potestade. O respecto mutuo dos proxenitores nas relacións persoais, é un dato moi elemental. E a vida axeitada dos menores. Non sei se me quedou claro. Prácticas anteriores, bien. Para min, estrictamente, cando o Tribunal Supremo fala de prácticas, bueno, e a través desto, os abogados xa lle din aos clientes que, bueno, que o Supremo di que vamos, que prácticamente só dicen que sí, que sí. Non. Eso non o pon o Supremo en ningún sitio, Prácticas anteriores coetáneas tamén dos proxenitores. Para min é esencial a labor de coidado que realice cada progenitor anterior, porque como dar pistas, non? Por exemplo, porque a mí, cando por que perspectiva de xénero? Pois será pensar un pouco, non? Non hai que ser moi listo, en realidad. Casos típicos. Ela sempre ten a reducción de xornada, el nunca.
efectos anteriores ou cotáneos, non? Posteriormente tampouco va a ter. Iso é o 90% dos casos, o 95% incluso. Ou ela xa non traballou, xa se apartou do mundo laboral dos 30 aos 40, que é reproductiva, que ademais é a porcentaxe que a Organización Internacional do Traballo dá con respecto a España no 2018. O 47% da aprobación de desemprego en este país en este ano, que é un dato terrible, 47%, o colectivo máis elevado son mulleres en idade reproductiva. Cuidado co tema, para reflexionar moito. Ben, a práctica anterior, se eu me quedo na casa, é posible que o home se traballa coi demais, é que é imposible, nin que se iguale. Se eu pido a reducción de xornada, é imposible que outro se dedique porque eu pido para cuidar os fillos. Bueno, esos son as estadísticas, ademais. Se miramos, as custodias compartidas, ou mellor se están otorgando pos tribunais sin ter en conta esses criterios. Iso é perspectiva de xénero. Porque non é un capricho, é unha normativa supranacional. Todos os reglamentos europeos din que hai que interpretar a normativa conforme a perspectiva de xénero. É dicir, non se pode interpretar en contra do sexo discriminado. Se a muller que é discriminada ten que dar na casa, non traballa, non accede a tempo parcial ou pode recibir a xornada, maioritariamente como as estadísticas, como é posible que ti me grites que te coidas igual a un neno? A mí me parece inverosímil de todo punto. Actitudes, bueno, por exemplo, isto, respeto mutuo, non? E vida axeitada, bueno, hoxe menos a vida axeitada, bueno, un término, claro, a ver, estándar bastante. Por exemplo, respeto mutuo. Home, en caso de violencia, se diría despois que está prohibido, non? Respeto mutuo, é dicir, pide a custodia compartida, este é un caso real, pide a custodia compartida, pero ela ten a custodia en este momento, el pide a compartida, pero resulta que el ten o libro de familia e non lle dá nunca a señora, a pesar de que ten a custodia. Ten as tarxetas sanitarias, el, a pesar de que ten a custodia, tampouco lles quer dar, porque se ve que se preocupa moito por os seus fillos. E iso é o respeto mutuo que eu ansío nun progenitor que pida custodia compartida? Non. Pois non. E o Tribunal Supremo reitera, a petición é petición conxunta ou petición dunha das partes, se non se pode, é unha interpretación extensa por parte dos tribunais, o que se di posteriormente, extensa, bueno, laxa, extensa, pero tendo en conta os criterios anteriores, é dicir, que para min, estrictamente, se poden concurrir un 3% dos casos. Me está dicindo 15 minutos. Non pode ser. 12, venga, pasámolos, límites. Por exemplo, en caso de violencia de xénero, asista denuncia ou condena anterior, o artículo 22.7 do Código Civil excluye a custodia compartida se concurre violencia, proceso penal ou indicios de violencia. É dicir, un caso que exista denuncia penal ou condena, se excluye a custodia compartida, está prohibida. Ou se un tribunal, o Ministerio Fiscal, unha das partes no momento do xuicio, que iso nunca o vim facer, no xuicio civil, e diga, hai un indicio de violencia, non, entón o juzgado de violencia, non o vim facer nunca. E me resulta inverosímil creer que todo o mundo que vai a ruptura de parella realmente non exista ningún indicio de violencia nunca, máis que os que existen no xulgado de violencia. Imposible, pero iso nunca se fai, nunca. Bien, Lei do Menor, o 96, vamos ir rápido. A última reforma da Lei do Menor 96 se realiza por a Lei Orgánica 26 de 2015 e entra en vigor 18 de agosto de 2015 e que ven reforzar o artículo 39 da Constitución, a protección ás crianzas. Teño que engadir estrictamente que o que fai esta reforma da Lei do Menor non é máis como pasa sempre en España. Sempre. Sempre os ven a Europa a decir, a ver, é que non cumplides a Unión Europea, non cumplides os reglamentos, a ver, é que poñes as pilas. Entón, di, rapidamente, di reforma, controla a violencia, perinatal, intervención e protección, en maior participación dos menores naquel, non temos cámaras case, non temos grabación, uns van a gravar, outros van a tratar das partes, é dicir, caótico. O que se fai é un compendio de todas as normas que afectan ao menor, nacionais e supranacionais. Eso sí, que di, ao final, a Lei de Reforma 1/96, di que isto non suponga un coste económico. Moi ben, pois me parece... Sí, esa moletilla que estamos moi ben. E a ti, pois, se usted me di que tiene que facer informes forenses con peritos especializados, psicólogos, perspectiva de género, cursos de formación, se non me pagas, é imposible. Porque todo o mundo vai polo bocadillo, Estou segura. Verdad? Bueno, pois eso estrictamente. Non se aumentou o número de psicólogos forenses, ni en casos de violencia, non se aumentou os psiquiatras forenses, non se aumentaron os psicólogos, non hai cursos de formación suficientes, os que hai son bastante mermados. E as estadísticas son terribles, os servicios sociais de 2015 di que os 73% das mulleres indican menores que presenciaron o seu maltrato, de todas as entrevistadas. Son vítimas directas.
ou isto, o maltrato físico, ou os asesinatos, non? Pois é moi interesante os asesinatos tamén. Sustracción internacional de menores, vamos allá, que aí sí que teño 7 ou 8 minutos, non? Ben, a sustracción internacional de menores está tan de moda e que os indiquei que era interesante facer unha breve referencia. Sustracción internacional de menores. Hai dúas normativas estrictas que afectan a España. Unha é Convenio da Haia 25 do 10 do ano 1980, que entra en vigor en España 1 de decembro de 83, o sea que está en vigor, e algo que parece ser que se esquece os tribunais, que é o Reglamento Europeo 2201/2003, que está en vigor para toda a Unión Europea con reglamento vinculante desde 1 de marzo de 2005. Ben, quero dicir que a sustracción internacional de menores é unha situación cautelar. Me explico. O que se regula nesta normativa que aplicaba a España é a restitución dos menores, vale? O lugar de orixen, o estado de orixen. Eso non implica a decisión definitiva. Vamos dicir de outra forma. Eso non implica que posteriormente no estado onde residía, que terá a competencia para decidir o divorcio, separación ou relación parental, teña que finalmente, eso que quero que quede claro, teña que finalmente ser restituído, me explico, porque posteriormente diga que o seu pai ou a súa nai que vive en Alemania teña definitivamente a custodia por un motivo. Unha cousa é sustracción e retención, que é unha cousa cautelar que os estados non deben permitir por normativa internacional, e outra cousa é o que está pasando con Juana Rivas, non? Ela ten un suicio ali, que podía quedar os menores aquí con ela, pero o suicio sigue sendo ali, porque é o último domicilio. Iso non o podemos obviar, é unha cuestión de orden público. Vale? Isto é para resolver a situación perentoria, estricta. Tamén digo, a estadística internacional temos que reflexionar é que a maioría das persoas que realizan ese acto como suxeto activo de sustracción ou retención somos mulleres. Que raro, non? Que somos mulleres, que nos escapamos por aí cas nosas crías, non? Que pasará no sistema para que só seamos as mulleres, non? Mayoritariamente. Non existe en España ningún órgano especial cualificado central como está en Alemania, en Austria, en Holanda, que se dedica exclusivamente a eso con unha formación amplia. Non. Aquí son os julgados de residencia do menor. Punto. Como Juana Rivas era ese de Granada, que non sei cal era. Se era Granada ciudad ou outro. O que se protexe é a vulneración do deber parental, é dicir, que conforme as normativas do Estado do que residía o menor ou menores, se vulnera a custodia e visitas, conforme a súa normativa, custodia ou visitas do reclamante. Requisitos, primordial, o repite o día o Convenio da Haia e repite o Reglamento Europeo, insisto. Sempre é un requisito temporal. Se pasa máis dun ano desde a salida do país ou a retención no país onde se está, retención se entende que, por exemplo, ten a obligación de entregar para visitas por 2 de agosto e non o retorna, a partir de empeza a contar o ano. E a outra, a sustracción a partir de que entra no país, onde se solicita. Un ano, como fecha límite, como data límite, se se pasa ese ano, é prácticamente imposible que se restituya. Prácticamente imposible. Se presume a partir do ano, di o Reglamento, o Convenio da Haia, o Reglamento Europeo, que o menor se está integrado no novo entorno. Un dato positivo bastante, un ano, non? O Reglamento Europeo establece unha limitación, isto quero que tamén bastante clariño na exposición, que teño pouco tempo. O artigo 13b, que de aplicación a toda a Unión Europea, establece que non existe, aparte do límite temporal un ano, cuidado, que pasa un ano moi difícil, non hai obriga de restitución, si pode concurrir un grave risco para menor físico ou psíquico ou unha situación intolerable. Hai que ter en conta, porque eses informes psicolóxicos que se dan, non sei que... E sempre, ademais, di o reglamento que dentro da Unión Europea añade e mellora o Convenio da Haia, por tanto, é estricto, sempre debe adoptarse e garantizarse que eses menores no país onde van a ser retornados teñan unha medida adecuada de protección. Unha vez que se executa, teñen 20 días para a restitución voluntaria, se non vía executiva, incluso a través da Interpol, é dicir, que a execución ten que ser ou sí, pero sin presuicios, eu quero que quede claro de que no país de referencia que solicita o vista principal, no estado reclamante se vai realizar igual, e se é a favor da persona que reclama, tamén será executada no país, de acordo? Quero dicir tamén últimamente, e xa, agora se me partei ben, que vista a causística que en España se reclaman a sustracción internacional de menores,
datos estritos do Ministerio de Interior e Ministerio de Xustiza que os manexa como autoridade central de competencia das relacións internacionais entre Estados europeos, 90% dos casos non existe a restitución. Non se cumpre o requisito do reglamento, de acordo? O que pasa é que o caso Juan Rivas sí levantou unha polémica que parece que o excepcional se converteu en xeral. Non, as estadísticas non. Non. Hubo un caso moi bo, moi interesante, por exemplo, da Audiencia de Navarra, que confirma unha negativa restitución dunha muller que se casara con un alemán, era española, ven con os seus 2 fillos menores, pero en España presentou unha denuncia, se puxo unha orden de protección e dixeño que rexeitaban, tiña o límite temporal, era menos dun ano, e que non se restituían os menores porque Alemania non garantizaba unha casa de acollida, unha protección respecto a mulleres menores en caso de violencia. Punto zanjado. Non sei se me explico. A maioría son denegatorias, por eso, quer decir, que non convirtamos o excepcional en xeral, por moi grotesco que nos parezca, non o convirtamos en excepcional, e eses apuntes teñonos en conta se teñen que algún momento que asesorar, porque a vista principal é que terá, sobre todo, o poder de retorno definitivo dos menores, aunque non os pes. Bueno, moitas grazas. Fun mar... Agora pasamos ao coloquio que vai a estar dirixido pola coordinadora desta xornada, Lucía Oca. Antes de rematar esta mesa, bueno, agradecer, por suposto, a Paz Filgueira, decir que esperamos que, xa que falache do Pacto de Estado, esperamos que o Pacto de Estado supoña, bueno, un pulo para todo isto, porque, por exemplo, para Galicia vai a supoñer, bueno, para a Xunta de Galicia, vai a supoñer pois 8 millóns de euros de inxección, o cual supón, bueno, pois un tanto, xa que a Secretaría Xeral ten de presuposto 16 millóns ao ano. Son 8 millóns máis. Bueno, sin contar os picos, non? Pero esperamos que ademais o que vai recibir os concellos tamén o que se garda o Estado para así, pois supoña, bueno, pois chegue aos CINS tamén, algo que por aquí hai representantes de CINS, chegue tamén aos CINS e sea un pulo en xeral para todo o sistema. Pois nada, pola miña parte, moitas gracias. Agora paso o coloquio.